Os chantadinos aínda poderán colaborar directamente co Banco de Alimentos de Lugo no día de mañá sábado. Todos os que desexen contribuir coa achega de alimentos non perecedoiros na presente campaña na que os supermercados albergan un punto de recollida poderán facelo na vila no supermercado Día, emprazado na avenida de Monforte. Na mañá de hoxe, como poden ver, algúns veciños xa achegaron diversos alimentos ao punto de recollida situado no propio establecemento. Estou de voluntaria, é o meu primeiro día que fago isto e nada, dixeronme que iban a facer unha coleta enchantada, entonces pois apunteime para esperar un pouco. Do supermercado Día e nada, por parte do Banco de Alimentos de Lugo, que está facendo un pouco unha colecta por toda a provincia, pois para axudar a xente que máis o necesita, vamos. Pois, por exemplo, pasta ou galletas, sobre todo tamén potitos ou cousas así para os nenos. Nada, pois todo o que queira participar está aquí convidado a aportar un pouco de, non sei, o que queira, non? Digamos, non hai unha cantidade mínima, un peso mínimo. Exactamente, o que cada un poda. O Banco de Alimentos intensificou estes días a recollida de comida. Son moitas as familias que non moi lonxe de nós precisan desta pequena axuda mes a mes. Distintos colectivos sociais puxeron en marcha iniciativas para colaborar co banco, entre elas moitas cadeas de supermercados no ámbito estatal. Os bancos de alimentos son organizacións sen ánimo de lucro, baseadas no voluntariado e que traballan co obxectivo de recuperar excedentes alimenticios da nosa sociedade e redistribuílos entre persoas necesitadas. Non entregan comida directamente a estas persoas, senón a institucións caritativas e de axuda social oficialmente recoñecidas, que son as que teñen contacto directo con persoas ou familias desfavorecidas.